A natureza humana ultrapasa incesantemente as fronteiras do posíbel. A través de mutações genéticas raras e de unha vontade de ferro, certos individuos desafían a bioloxía. Exploremos 10 percursos extraordinarios que redefinen a nosa comprensión da forza e da singularidade. Número 10. Mehmet Özgürek, a fisioloxía da cartilaxe en expansión. Mehmet Özgürek, originario da Turquía, tornouse unha figura emblemática dos récordes mundiais grazas a un apéndice nasal medindo 8,8 centímetros. Alén da anédota, o seu caso oferece unha visón fascinante da bioloxía da cartilaxe. Contrariamente ao tecido óseo, que interrompe o seu crecimento após a puberdade, a cartilaxe nialina, presente no nariz e nas orellas, conserva unha plasticidade notável. En Mehmet, esta proliferación tecidual atinxiu proporções excepcionais, sen, contudo, alterar as súas capacidades olfativas ou a súa saúde global. No plano humano, Mehmet transformou o que a sociedade podería perceber como unha anomalía nun verdadeiro triunfo. Ao participar en documentarios científicos e programas culturais, sensibilizou o público para a diversidade morfolóxica. Explica frecuentemente que o seu nariz lle permitiu ver o mundo de forma diferente, desenvolver unha forma de autocrítica ben humorada e unha autoconfianza inabalável. A súa historia ensínanos que a beleza non reside na conformidade con os padróns, mas na aceitación da propia arquitectura biolóxica. Ele é a proba de que se pode viver en armonía con unha diferenza física de grande escala, mantendo unha vida social e profesional plena. Número 9. Dylan Lombard. A perseveranza perante a síndrome MDP. O percurso de Dylan Lombard transpórtanos para o universo complexo da genética molecular. Portador da síndrome MDP, mandibular, displasia e progeria, Dylan é un dos raros casos mundiais de unha mutación que afeta o gene P ou LD1. Esta condición rarísima impede o corpo de almacenar tecidos adiposos sob a pele, o que confere unha apariencia de envellecimento prematuro e acarreta desafíos metabólicos importantes, ben como unha perda auditiva progresiva. Para Dylan, a vida cotidiana é un exercicio permanente de adaptación. Todavía, Dylan nunca deixou que o seu diagnóstico ditase os seus límites. Encontrou na fotografía unha linguaxe universal. Ao capturar detalles invisíveis para o ollo distraído, compensa as súas dificultades sensoriais con unha hiperacuidade visual. O seu traballo fotográfico, frecuentemente exposto e partillado nas redes sociais, convida a contemplación e a empatía. Para a ciencia, Dylan é un colaborador precioso para a comprensión do envellecimento celular. Para nós, ele é unha fonte de inspiración, probando que a arte pode tornarse unha ponte entre unha realidade biolóxica isolante e o resto do mundo. O seu combate é o da visibilidade para todas as doenzas raras que, embora afetando poucos individuos, revelan os segredos máis profundos do noso ADN. Número 8. Adrian Lewis. O hidrostato muscular e a plasticidade humana. Adrian Lewis posúe unha particularidade anatómica rara, unha lingua capaz de se estender por máis de 10 centímetros. Este fenómeno ilustra perfeitamente o conceito de hidrostato muscular, un sistema onde os músculos funcionan sen suporte óseo, criando unha flexibilidade próxima da dos cefalópodes ou da tromba de un elefante. En Adrian, a coordenación entre os músculos intrínsecos e extrínsecos da lingua permite movimentos de unha precisión desconcertante, desafiando as leis clásicas da motricidade bucal. Adrian soube utilizar a era digital para transformar a súa singularidade nunha mensaxe de positividade corporal. Nas súas plataformas, ela desconstroi con humor os complexos ligados a anomalías físicas. Relembra frecuentemente que o que nos torna extraños aos ollos de algúns é, na realidade, o que nos torna únicos. O seu caso interesa aos especialistas en rehabilitación miofuncional, pois mostra as capacidades insuspeitadas da lingua humana. Ao asumir a súa diferenza con tanta seguranza, ela encoraxa toda unha xeración a non ter máis medo de sair do padrón. Proba que a originalidade anatómica, cando abrasada, tórnase un poderoso motor de comunicación e de ligación humana. Número 7. Romario dos Santos Alves. A lição da reconstrución. A historia de Romario dos Santos Alves é un testemunho vital sobre a saúde mental e os desvíos da imaxe de si mesmo. Es fisiculturista, Romario mergullou na dismorfía corporal, procurando un crecimiento muscular artificial a través de inxesóns de substancias perigosas.
Este proceso quase lle custou a vida e os seus 2 brazos, con os músculos transformados en masas sólidas e necrosadas. O seu caso tornouse un aviso médico mundial contra o uso de produtos sintéticos non regulamentados. A redención de Romario é o que torna o seu relato profundamente educativo. Após ter estado á beira da amputación, iniciou un longo proceso de desintoxicación e de terapia psicolóxica. Hoxe, utiliza a súa notoriedade para prevenir jóvenes atletas sobre os perigos da vigorexía, vicio na musculación. Explica que a verdadeira forza non se encontra nunha apariencia sobrehumana, mas no equilibrio entre o corpo e a mente. A súa coraxe para falar dos seus erros faz dele un embaixador da saúde auténtica. Ele demonstra que é posible reconstruirse após un trauma e que a honestidade consigo mesmo é o primeiro paso para unha vida saudável e serena. Número 6. Matilda Hatton. A ciencia ao servizo da esperanza. Matilda Hatton é unha joven cuya coraxe ilumina o mundo da investigación genética. Portadora de síndromes extremamente raras, a síndrome de Seckel e a de Brenner, Matilda presenta baixa estatura e desafíos de saúde crónicos. En vez de sofrer a doenza na sombra, Matilda e a súa familia tornáronse protagonistas da medicina de precisión. Ao participar en proxectos de secuenciación genómica en larga escala, ayudan os cientistas a identificar as mutacións responsáveis por estes disturbios do desenvolvimento. Cada etapa da vida de Matilda é unha vitoria científica. A pesar das súas fragilidades físicas, ela emana unha enerxía vital que inspira quen a rodeia. A súa historia subliña a importancia crucial do apoio familiar e da innovación tecnolóxica na xestión de doenzas órfans. Matilda non se resume aos seus sintomas, ela é un símbolo de resiliencia. Grazas a ela, os investigadores progriden na comprehensión do crecimento humano e do metabolismo hepático. O seu sorriso é un lembrete constante de que, mesmo perante a incerteza médica, a dignidade e a esperanza continúan a ser pilares fundamentais da existencia. Número 5. As irmás Kirsty e Catherine Fields. A identidade para alén do silencio. Kirsty e Catherine Fields son as únicas persoas no mundo a sofrer da patoloxía que leva o seu nome, a Fields Condition. Esta doenza neuromuscular degenerativa rarísima priva progresivamente o corpo de todo o controlo motor voluntario. Para estas dúas irmás galesas, o simples facto de respirar ou comer é unha proeza cotidiana. A medicina esteve durante moito tempo perplexa perante esta condición única, tornando-as casos de estudo primordiais para a neuroloxía. No entanto, a forza desta dupla reside na recusa en seren reducidas a súa condición. Utilizando tecnoloxías de comunicación alternativa, escolleron voces de síntese distintas para afirmar as súas propias personalidades. Unha escolleu un sotaque americano, a outra australiano, marcando asín a súa individualidade para alén da gemelaridade. As súas vidas son unha lición de filosofía aplicada. Elas proban que o espírito humano é irredutível, mesmo cando o corpo se torna unha prisón de silencio. A súa complicidade e o seu humor, a pesar da dor e do cansazo, forza unha admiración. Relémbranos que o acceso á tecnoloxía é un direito humano fundamental que permite restaurar a fala e a interacción social. Número 4. Emma Fogarty. A forza da muller borboleta. Emma Fogarty é unha figura de destaque na luta contra a epidermólise bollosa, EB, unha doenza genética onde a pele é tan frágil como a asa de unha borboleta. O menor contacto provoca feridas semellantes a queimaduras de terceiro grau. Emma vive nun ciclo perpetuo de cuidados, ligaduras e dores intensas. Na Irlanda, tornouse a voz daqueles que non son vistos, lutando para que os tratamentos sexan accesíveis e para que a investigación progrida. O seu empeño é exemplar. Como embaixadora da Asociación Debra, angariou millóns de euros para a investigación médica. Aos 40 anos, superou desafíos físicos que parecían imposíveis para o seu estado, demonstrando unha resiliencia mental fora do común. Emma non pede compaixón, exixe mudanza. Ensina ao mundo que a vulnerabilidade pode ser transformada nunha forza política e social poderosa. O seu combate cotidiano é un lembrete do valor de cada instante e da necesidade de solidariedade para con aqueles que lutan contra dores crónicas invisíveis. Número 3. Nick Stoverl. Cuando a diferenza se torna un pincel. Nick Stoverl detén o recorde da lingua máis comprida do mundo, mas escolleu utilizar este atributo para revolucionar a expresión artística. Apelidado de Licasso, pinta telas utilizando a súa lingua como ferramenta de criación, protexida por unha película estéril.
Esta abordaxe lúdica e creativa da súa particularidade física é unha lición de reapropiación de sí mesmo. En vez de se limitar a ser un obxeto de curiosidade, tornouse un artista performativo respeitado. Nicky mostra que a innovación nace frecuentemente onde menos se espera. Ao desviar unha característica física invulgar para a tornar un instrumento de cultura, quebra as barreiras entre o normal e o extraordinario. No YouTube, partilla as súas técnicas de pintura e o seu cotidiano con un entusiasmo contagiante. Encoraxa a todos a explorar os seus propios talentos ocultos e a nunca ter vergoña do que nos torna diferentes. A súa mensaxe é clara: a creatividade é a ferramenta suprema para transformar cualquier limitación nunha oportunidade de genio e de partilla. Número 2. Rumeisa Helgi, unha perspectiva de gigante sobre o mundo. Rumeisa Helgi, con a súa estatura de máis de 2,15 metros debido a síndrome de Weaver, é unha advogada incansável da inclusión. A súa altura excepcional é acompañada por complicacións esqueléticas graves, mas ela recusa deixarse trabar. Utiliza a súa visibilidade internacional para falar dos desafíos ergonómicos e sociais enfrentados por persoas de grande estatura ou con deficiencia. Para ela, ser a muller máis alta do mundo non é un fin en si mesmo, mas unha plataforma para a educación. Rumeisa intervén en conferencias para explicar como adaptar o ambiente urbano e tecnolóxico ás diversidades corporais. Defende unha sociedade onde a benevolencia substitúa a curiosidade despropositada. A súa determinación en viaxar, traballar e expresarse públicamente, a pesar dos obstáculos físicos, é unha fonte de inspiración para todos os que se senten marginalizados. Ela encarna a dignidade e a elegancia, probando que a grandeza de unha alma ultrapasa de lonxe a medida física do seu corpo. O seu percurso é un apelo a un mundo máis accesível e respeitador de cada singularidade. Número 1. Jason Rodríguez. Camiñar con resiliencia. Jason Rodríguez, da Venezuela, posúe os maiores pés do mundo debido á acromegalía, unha condición ligada a unha produción excesiva de hormonas de crecimento pela hipófise. Esta condición exixe un acompañamento médico rigoroso para evitar complicacións cardíacas e articulares. A pesar destes grandes desafíos de saúde, Jason manteñe un optimismo que impón respeito. Debe de aprender a lidar con un mundo que non é a súa medida, desde o vestuario aos transportes públicos. A historia de Jason é tamén unha historia de solidariedade internacional. Os seus zapatos, pesas de enxeñaría únicas, son frecuentemente ofrecidos por artesáns especializados, sensibilizados pela súa historia. Jason utiliza a súa notoriedade para alertar para o diagnóstico precoce de disturbios hormonais, que poden ser tratados e detectados a tempo. Tornouse un símbolo de vitalidade no seu país, mostrando que, mesmo perante dificultades económicas e físicas, a alegría de viver pode permanecer intacta. Ao camiñar con orgullo, recorda a todos que o noso percurso non é definido pelo tamaño dos nosos pasos, mas pela dirección que escollemos dar a nosa vida. Número 11. Momento de casos imprevistos. Esta imaxe ilustra a fascinación moderna pelo xoque visual na era digital. Entre efeitos especiais e inteligencia artificial, estes rostos deformados e estas linguas desmesuradas exploran os limites da percepción humana. Non se trata de unha realidade médica, mas de unha encenación artística do extraño. Nun mundo saturado de imaxens, o exagero tórnase unha ferramenta para capturar a atención efémera do internauta. Esta obra cuestiona a nosa relación con a estética extrema e o malestar que ela provoca. É unha metáfora da transformación digital, unha humanidade alterada, procurando destacarse a través da distorsión da súa propia imaxen para existir. Estes relatos demonstran que os nosos únicos limites son aqueles que impomos a nós propios. Cada singularidade é unha forza latente que pede para ser despertada. Ao celebrar estes milagres, redefinimos juntos os cumes máis altos da experiencia humana universal. 40 palabras.